Boas, compañeiras e compañeiros. Xa me conocedes, pois son Fernando Armendáriz, do Gabinete de Igualdade. Hoxe estamos aquí para desenvolver xa continuar co desenvolvemento das sesións de formación de igualdade no ámbito laboral que levamos realizando dende o Gabinete. Comezaremos un pouco falando da violencia de xénero, en termos amplios como violencia estructural do sistema, iremos achegándonos pouco a pouco o ámbito da empresa, o ámbito dos delitos laborales das vítimas de violencia de xénero, para posteriormente tratar directamente unha forma de violencia específica moi concreta que se dá no ámbito laboral, que é o acoso sexual e o acoso por razón de sexo, que é unha forma de violencia de xénero, está recoñecida como tal, que está moi invisibilizada e que é fundamental que vos, como sindicalistas, como delegadas e representantes dos vosos das vosas compañeiras, teñades formación e teñades a capacidade para negociar vos protocolos e para saber como tratar eses casos dentro do voso ámbito, do voso radio de acción. Seguimos, comezamos máis ben, un pouco co preámbulo da LOMPIG, Lei Orgánica de Medidas para a Protección Integral das Vítimas de Violencia de Xénero. Que fai unha pequena definición, isto hai que situarlo un pouco nun contexto no que aínda seguimos vivindo, no que as vítimas de violencia de xénero mortais anualmente siguen sendo cifras moi preocupantes. Xa é unha cifra preocupante, pero estamos moi por enriba diso, no? Esta norma, que é a Lei 1/2004, pois basicamente define a violencia de xénero non como un problema de ámbito privado. Nese sentido, isto é relevante porque trátase de fuxir desa dinámica ou desa cultura ou ese modo de pensar social no que tradicionalmente, digamos que temos considerado a violencia de xénero ou os problemas algo como máis ou menos como un problema da propia parella, cando é un reflexo dun sistema, fala de manifestación da máis brutal desigualdade existente da nosa sociedade, dunha violencia que se dirixe contra as mulleres polo feito de selo. Entón, neste sentido, ao final vai fiado un pouco coa propia naturaleza da violencia, Desenvolveremos un pouco a idea do patriarcado como sistema de dominación, sistema de poder de homes sobre mulleres, de homes como grupo sobre as mulleres como grupo. Neste punto é relevante porque temos que entendelo non como que os homes exercen de maneira individual e constante violencia de todo tipo contra as mulleres do seu alrededor, senón como esa cultura de sistema que leva a un dominio de un grupo sobre outro. Entón, os aspectos máis relevantes un pouco desta definición é eso, esa desigualdade existente que é froito dun sistema do patriarcado, é un problema que non é privado, que o estamos levando, esta lei buscou levar o problema da violencia de xénero ao ámbito público, supouxo un impulso moi relevante por eso, porque abandonamos un pouco esa esfera privada, esa concepción da violencia de xénero como unha cuestión da propia parella no que o resto non nos temos que meter, un problema social, un problema no que todos temos que estar vixiantes para loitar contra él. Entón, nada, basicamente o que decíamos, todo acto de violencia baseado na pertenza ao sexo feminino que poida ter como resultado un dano ou sufrimento físico, sexual ou psicolóxico, Aquí xa introducimos tres cuestións, Violencia física, violencia sexual, violencia psicolóxica. É evidente que hai diferencias, cando falamos desa violencia física, que falamos dese maltrato físico, dos golpes en sí, dos asesinatos. A violencia sexual, desenvolveremos máis adiante o tema do acoso sexual, o abuso sexual, este tipo de cuestións, E a violencia psicolóxica, que era, como decía, agora non me lembro, isto non solo duelen os golpes,
no? Existe ese dominio por el miedo y por el qué te puedo hacer a ti ou incluso aos teus fillos, non? Nese sentido, que isto é relevante tamén falaremos, non desenvolveremos moito, non? Pero bueno, é un aspecto relevante o tema da violencia vicaria tamén. Entón, bueno, falábamos do patriarcado como unha violencia contra as mulleres, o sea, como ese sistema ancestral que aparece aquí, reflexado non? Con carácter universal, relacionado coa desigualdade entre mulleres e homes. As raíces é esta sociedade patriarcal. A sociedade patriarcal basicamente fai unha división digamos, é un sistema de dominio, no? Ten as súas bases, tamén se relaciona co sistema sexo-xénero, que xa o tratamos en algún outro curso, no? O sexo é algo biolóxico, mentres que o xénero é algo socialmente, como creamos socialmente homes e mulleres, no? En función do seu sexo, no? Que valores, que capacidades e que formas de ser consideramos socialmente que temos os homes e que teñen as mulleres, no? E iso no que os homes somos o centro, o poder, os dominantes, no? As mulleres tradicionalmente teñen estado en base a este sistema social, a esta división de roles, nunha posición secundaria no familia, no traballo, na sociedade, todo isto interrelacionado, ¿no? A túa posición secundaria na familia, esa asunción de roles e de tarefas de cuidados que te perxudican no ámbito laboral, e que deixas de ter, e que esa inferioridade, esos menos ingresos, esa percepción inferior de ingresos con respecto ao home, tamén te deixan nunha posición de inferioridade na casa, na propia sociedade, na forma de participar na sociedade, ¿no? E bueno, eso, é unha forma de control social baseado no mantemento desas relacións de poder, non? Entón, cando falamos da violencia de xénero, falamos de moitas formas de violencia, pero cuxa finalidade, basicamente, é manter ese sistema de dominio, non? E o vemos cando hai avances socialmente, cando esta foi unha lei que tivo contestación no seu momento, sigue tendo contestación, se siguen cuestionando aspectos como que creíamos superados como a violencia de xénero, a súa natureza, no? Cuestionando un pouco que existe esa violencia contra as mulleres polo feito de ser mulleres como algo sistemático, no? Xa máis en concreto, pois, bueno, vemos os asesinatos machistas que continúan a suceder, no? Moitas veces pola esa pérdida de control tamén que se cree que se perde por certos avances que temos na sociedade, no? Entón, bueno, falamos isto, impor pensamentos, valores, accións, implica xerarquía, dominio e control, como viñamos comentando, no? Directa, estructural ou cultural, non? Hai forma máis violencia, unha violencia máis directa, unha violencia máis estructural, falamos da organización do sistema político, da violencia económica, no? Isto tamén a violencia económica aillamos, o sea, podemos fiar co feito de que as mulleres tradicionalmente teñen unha menor participación no mercado laboral. Ao final, temos que pensar que aquí ata mediados dos 90, neste país, menos da mitade das mulleres participaban no mercado laboral. Foi nese momento no que comezou esa expansión ata chegar a niveles actuais, non que aínda, se o vemos, son menos en número, aínda que non teño aquí estadísticas, son menos en número as mulleres que participan no mercado laboral que os homes, non? E bueno, falábamos isto de físico, psicolóxico, sexual. Falamos un pouco violencia simbólica, no? Ao final esta é unha forma de violencia que é un continuo de actitudes, xestos, patróns, creencias que, digamos, percibimos como normais na nosa sociedade, no? Esa interiorización de ciertas formas de actuar e de ser que está presente na nosa sociedade e que xa nin siquiera se perciben moitas veces como violencia, non? Por eso tamén tivo moito
este tema dos micromachismos, ¿no? Que son formas sutís también de violencia o de demostración de machismo, ¿no? Que son a pequeña escala quizá, pero que sirven para reproducir, perpetuar este sistema, ¿no? Entón, bueno, temos aquí unha pequeña imaxe que sería un pouco a pirámide da violencia de xénero, non? Partimos temos a base, que é a sociedade patriarcal, desta base, pois, teríamos unha pequeña, as formas máis sutis de violencia, non? Falamos de control, falamos da linguaxe sexista, non? Cando falamos de linguaxe sexista, o temos que relacionar co home, con o home como o centro e a medida do mundo, non? Dende isto que chamamos o androcentrismo, non? Nos falamos do home como humanidade e da muller como unha parte da humanidade, pero o home é o todo, incluso, bueno, dende Adán e Eva, que Eva saiu de na costilla de Adán, en certo modo, non? Un pouco é un reflexo deste androcentrismo, ¿no? E deste home como a medida do mundo e do que me rodea, ¿no? Temos isto, pues, evidentemente, conleva esa invisibilización, anulación, ¿no? Temos o control, por outro lado, os micromachismos, que acabo de falar deles, o humor, bueno, humor sexista, que é típico e habitual, que se mantén con unha naturalidade bastante preocupante, porque, bueno, siguen estando aceptadas ese tipo de bromas, ¿no? Temos que entendelo no contexto no que estamos falando, ¿no? Sobre que, bueno, que a muller non sei que, ou tú, bueno, ao final, que se relaciona un pouco coa anulación moitas veces, un pouco co menosprecio, ¿no? De tú non sabes porque eres mujer, bueno, cun feito que falábamos un día en casa unha xente, ¿no? Tal, que como que o sea, un explicando o tema como funcionaba un motor, solo nos explicaba aos homes. O sea, nese momento as mulleres era como se hubieran desaparecido da mesa. Eu realmente non teño nin idea de como funciona un motor, pero polo contexto se daba por feito que eu tiña máis coñecementos do funcionamento de eso que a miña compañera que estaba ao meu lado ou que alguna outra rapaza, muller que había ali na mesa, ¿no? Eso é unha forma de menosprecio tamén. E, bueno, temos formas sutís, ¿no? Formas máis invisibles, en certo modo, que son o chantaxe emocional, a culpabilización da muller, a culpabilización que funciona dunha forma moi pouco sutil en algunhas cuestións relacionadas con, por exemplo, a maternidade, que é unha forma que a unha muller que vai ser nai a culpabilizan si dá o peito, si non dá o peito, si vai a traballar, si non vai a traballar, sempre vai haber opinións que cuestionen as súas decisións relacionadas con eso, sempre vai ter que afrontar un pouco eso de, joder, eu voume a traballar, deixo o meu fillo, non sei, esa imaxe da boa nai que é un ideal e que é algo que xa non é que sexa unha forma de violencia que se actúe de forma concreta, non? Sino que é sistémica, porque todo o mundo cuestiona iso. Bueno, falamos de desvalorización, humillación, ¿no? E logo teríamos formas máis explícitas, máis evidentes, non? Vemos como aumenta a graduación, ¿no? De formas máis invisibles, máis sutís, a formas máis explícitas, ¿no? Aquí temos evidentemente as agresións físicas, as amenazas, os berros, todos sabemos o que é iso. Tampouco tal, ata chegar ao asesinato, que é a forma máis evidente de violencia que se pode exercer, que consiste en quitarlle a vida a unha persoa, a unha muller, neste caso, por parte dun varón normalmente. Bueno, isto vai relacionado coa propia norma, o que establece como violencia de xénero, e tal. Entón, bueno, falábamos desto, violencia física, psicolóxica, económica, sexual, violencia sexual, abusos sexuales, o tráfico de mulleres e nenas con finalidades de explotación sexual, e tamén se recoñece, bueno, forma de violencia recollida nos tratados internacionais, bueno, o acoso sexual, calquera comportamento verbal ou físico, ¿no? Bueno, vamos a falar un pouco tal, violencia física, ¿no? Al final falamos de calquera acto de forza contra o corpo da muller con resultado ou risco de producir unha lesión física ou dano.
Normalmente a norma fala de exercida por o que fora ou sexa o seu cónxuxe ou porque estivera ligado a ela por unha relación análoga de afectividade aínda que non sexa conviviente, non? O sea, aquí, básicamente aquí, neste concreto, falamos da violencia física como violencia de xénero, se recolle como a violencia que fai a túa parella, que fai a parella contra esa muller, conviva, estean casados ou non están casados, non? O tamén fai a especificidade homes no ámbito familiar ou círculo social ou laboral, en función das relacións, tamén, non? A psicolóxica, que fala de condutas verbais ou non verbais, que produzan sufrimento, desvalorización, ameazas ou humillacións, non? Formas de violencia que temos falado. A económica, que inclúe a privación intencionada e non xustificada de recursos para o benestar físico ou psicolóxico ou discriminación dos recursos que se comparten na propia convivencia. E, bueno, a violencia sexual e os abusos sexuais, non? Acto de natureza sexual forzado polo agresor e non consentido. O acoso sexual, que é un comportamento verbal ou físico de natureza sexual que viñamos falando. Bueno, logo está o tráfico de mulleres e nenas ou calquera outra forma de violencia que recolla nos tratados internacionais neste sentido, non? Bueno, temos o marco normativo, non? Recoñecemento dos dereitos para a Lei Orgánica 1/2004, a LOMPIG, que falamos de medidas de protección contra as vítimas de violencia de xénero, que fala de recoñecemento de dereitos para as víctimas. Ten un aspecto moi relevante no sentido de que incorpora unha visión integral que abrangue o conxunto de ámbitos laborais, educativos, sanitarios e de diverso tipo para a protección e para o cuidado e para o apoio, un apoio integral busca, digamos, no sentido para a muller que é vítima de violencia de xénero, non? E que supuxo, bueno, comentábamos antes, un avance importante para pasar do ámbito privado, dunha problemática privada a unha problemática do ámbito público, non? Bueno, dereito a asistencia integral, que, bueno, aquí temos información, atención sanitaria, psicolóxica, xurídica, apoio social, e logo hai dereitos de formación e para inserción laboral. E logo estaríamos xa en prestacións para a Seguridade Social, económicos, o ámbito laboral, que para nós vai ser un pouco central, entón o anterior oímos comentar máis breve, ata que cheguemos ao ámbito laboral que é o noso, digamos, non? Entón, bueno, temos o dereito a información. Este dereito de información se garante por diversas canles, non? Temos o 016, que se pode contactar por teléfono, por internet, creo que hai número de WhatsApp agora tamén, é accesible para persoas con discapacidade auditiva ou de fala, bueno, logo está a web de Servicio Social de Igualdade para a prevención de violencia de xénero, que, bueno, é outro mecanismo de información e de acceso a protección, en certo modo. Nada. E outro que falábamos isto, un pouco lifiado co asistencia integral, non? Pois temos esa asistencia xurídica, un asesoramento, defensa, representación, extensión de tasas judiciais, asistencia pericial, gratuidade de dereitos arancelarios notariais, non? Bueno, algúns dereitos que tedes aí na presentación. Bueno, dereito a atención sanitaria, ¿no? Seguimento da evolución, ata o total restablecemento no relativo a sintomatoloxía e secuelas derivadas, ¿no? Ao final falamos de gratuidade e accesibilidade preferente, que é un elemento central desta norma, ¿no? Dar acceso, dar seguridade, dar apoio sanitario con carácter preferente a estas mulleres que son vítimas de violencia de xénero, a protección da intimidade, a privacidade, algo que tamén é elemental. Tamén falaremos desto no ámbito empresarial, porque como protección da propia intimidade e que actúa tamén como protección da propia seguridade da vítima de violencia de xénero, ¿no? Bueno, temos un elemento central que tamén desenvolveremos cando falemos do ámbito empresarial, das
dos nosos lugares de traballo, ¿no? Que son esas decisións ese respeto polas decisións tomadas por as mulleres, ¿no? Un elemento tamén moi importante do dereito á atención sanitaria é a atención psicolóxica, ¿no? Non só o dor físico ou non só as secuelas físicas, ¿no? Se considera entón para estas vítimas como un servicio de atención primaria, é un dereito de asistencia gratuito e que a idea é que durante todo o proceso exista este dereito, esta posibilidade, este apoio para as mulleres que sufran como consecuencia de violencia de xénero secuelas psicolóxicas ou que precisen algún tipo de apoio neste sentido, ¿no? Logo, bueno, tamén temos cuestións relacionadas neste punto, ¿no? Dependencias, sustancias adictivas, outras patoloxías que poidan requerir, ¿no? Que incluímos dentro deste ámbito da atención psicolóxica. Formación e emprego, bueno, aquí temos accións da Xunta, temos accións do Goberno central, pero bueno, basicamente hai aquí empezamos un pouco centrado na Xunta, ¿no? Que se considera un colectivo preferente para normativa, para axudas, para subvencións, contratacións, ¿no? Para programas de formación profesional e ocupacional, digamos, dentro do ámbito de axudas, formación, a idea é a inserción laboral, garantir a inserción laboral das mulleres vítimas de violencia de xénero ou evitar que perdan esa conexión co mundo do traballo, que é garantía de independencia económica para poder volver a comezar camiño, facer as súas vidas novamente. E nada, e logo, bueno, temos as réxime de axudas, ¿no? Que neste sentido para empresas para contratación, tamén hai colaboración coas entidades locais e provinciais, cos concellos teñen convenios coa Xunta de Galicia para a contratación de mulleres vítimas de violencia de xénero, para mulleres que deciden constituirse como traballadoras autónomas, ¿no? Empezar un traballo por conta propia, bueno, programas de cooperación, sí, bueno, isto que falaba eu xa, de entidades públicas, entidades locais e tal, ¿no? E bueno, un pouco xa máis achegándonos ao noso ámbito, falamos de dereitos laborais e de seguridade social, ¿no? O Estatuto do Traballo establece uns dereitos que acceden a él mediante a Lei Orgánica 1/2004, que xa vemos mencionando, ¿no? Establece uns dereitos mínimos para as vítimas de violencia de xénero. Falamos desto das reduccións de xornada, falamos de reordenación do tempo de traballo, falamos de mobilidade xeográfica, falamos da xustificación das ausencias, isto é fundamental, a xustificación das ausencias e faltas de puntualidade, ¿no? Porque estaba ese perigo de unas ausencias ou faltas de puntualidade reiteradas como posibilidade ou feito causal para un despido, ¿no? Isto é unha forma de protección que é moi relevante, ¿no? Bueno, a suspensión da relación laboral con reserva de posto de traballo, dereito a prestación por desemprego, tamén está aí, e a extinción do contrato de traballo con dereito tamén a prestación por desemprego en caso de que a vítima decida a extinción. Nese sentido, ¿no? Isto, digamos, que é a norma básica, o que establece o estatuto, o que se establece por lei, pero bueno, falaremos un pouco de aquí en diante de que o noso papel que tedes dentro das vosas empresas consiste en, por un lado, garantir estes dereitos que están na normativa. Por outro lado, o que pone aí entre paréntesis, todos poden ser mellorados pola negociación colectiva nos plans de igualdade, ¿no? Ese papel de garantir e mellorar dereitos é un pouco o que temos que facer, ¿no? Temos os dereitos das traballadoras autónomas económicamente dependentes, que como vemos van un pouco relacionados, se parecen moito, falamos de adaptación do horario, falamos da extinción da relación contractual,
a interrupción de actividade por parte do traballadora e, bueno, beneficios na cotización para vítimas de violencia de xénero na súa alta. Pero bueno, xa pasamos un pouco do xeral ao concreto, fomos chegando á empresa. Unha vez chegamos á empresa, máis ou menos sabemos xa que dereitos temos como traballadores por conta allea por un lado, traballadoras autónomas económicamente dependentes por outro, pero, bueno, hai requisitos para o exercicio desos dereitos, non? Entón, temos dous normas que teríamos como base para acreditar para que unha muller poida acreditar a súa situación de violencia de xénero. Por un lado, temos a norma estatal, que vemos mencionando todo o rato, e temos outra norma a nivel galego. Entón, vamos a empezar pola norma estatal, polo que di con respecto á acreditación, que o tendes aí aquí. Vemos eso, sentencia condenatoria por un delito, unha orden de protección ou resolución xudicial que acorde unha medida cautelar, un informe do Ministerio Fiscal ou informes dos servicios sociais especializados ou de acollida destinados a víctimas de violencia de xénero e da administración pública competente, ¿no? Isto quere decir, xunto con isto, Lei Galega 11/2007, que para a protección das mulleres víctimas de violencia de xénero en Galicia, ainda que ahora non me lembro o nome exacto da norma, perdón, bueno, máis ou menos vemos que a Lei Galega, por un lado, recolle outro, o sea, que non está aquí escrito outra vez, ¿no? Aquí, por exemplo, engade outras cuestións, bueno, temos a sentencia de orde xurisdiccional que declara que a muller sufriu violencia en calqueira das modalidades definidas na lei, ¿no? Esa certificación de orde de protección, cautelar, etc., que tamén aparecía recollida. E aquí aparece este informe de inspección de traballo da Seguridade Social, tamén, esa certificación dos servicios de acollida da Administración Pública Autonómica ou Local. En Galicia o especifica nese ámbito. Bueno, outras que se poidan establecer regulamentariamente en determinado momento ou situación, ¿no? Que é isto? Isto basicamente é a forma na que esa vítima de violencia de xénero poderá acreditar na súa empresa a situación e así terá dereito a acceder aos dereitos terá dereito, valga a redundancia, a acceder aos dereitos establecidos na normativa ou que se poidan negociar no ámbito da empresa ou sectorial e así se recolla, ¿no? Entón, bueno, punto fundamental, ¿no? Eso ter en conta, ¿no? Os dereitos básicos, a certificación, a acreditación da situación de violencia de xénero para ter acceso aos dereitos básicos, ¿no? Aquí outra vez temos os dereitos un pouco laborais, ausencias justificadas, nulidade da decisión extintiva polo exercicio dos dereitos, ¿no? Falamos desa nulidade no sentido de que non poden despedir a unha muller vítima de violencia de xénero por esas ausencias de traballo, etc. E bueno, nós como sindicato, pois evidentemente temos un compromiso de loita contra todo tipo de violencia, en concreto contra a violencia de xénero, ¿no? Eso, temos esas obrigas de denunciar e condenar todo tipo de violencia, garantir o dereito, ese é un papel central, nós como sindicato, e voso, de todos e todas vos, como traballadores, traballadoras, afiliados, afiliadas, delegados e delegadas, no voso ámbito, ¿no? É fundamental que sepades, saibades, teñades información mínima, sendo consciente de que evidentemente ningún de vos vai ser un experto en violencia de xénero por un curso, pero si ter eses coñecementos mínimos, e máis que tratar nós mesmas, porque eu tampouco ao final non son traballador social coa capacidade para tratar en termos xerais cunha vítima de violencia de xénero, saber a cara onde ir no caso de que unha compañeira de traballo sufra violencia de xénero ou no caso de que nos pidan consello con respecto a dereitos laborais, tamén ter esa información mínima dentro do noso ámbito e saber que temos que facer con ela, ¿no?
por eso formamos e sensibilizamos, estamos aquí, hoxe, que é o terceiro punto, e buscamos, sobre todo, promover medidas específicas para a mellora da vida destas traballadoras dentro da posibilidade dos nosos ámbitos, non? Agora, aí atrás estábamos negociando un plan de igualdade, como exemplo, falarei un pouco máis adiante, non? Pero, bueno, que sí que que entre todos e todas a que estamos negociando, pues, asesorai un pouco de maneira máis externa neste caso, ¿no? Pero que sí que se recolleron algunhas cuestións interesantes no relativo a dereitos, axudas, este tipo de cuestións para facilitar ou favorecer, ¿no? Porque ao final o elemental é manter ou favorecer a inserción laboral, que haxa pouco perxuízo económico, e evidentemente asegurar a vida e a seguridade, valga a redundancia, da vítima, non? En base un pouco a esta lógica é un pouco como actuamos na empresa, non? Respecto á intimidade, porque sempre temos que ter en conta que a intimidade non só é a intimidade, ademais é a seguridade da propia víctima de violencia de xénero, é a posibilidade de que ao final a súa vida tamén está en xogo, está en perigo, porque incluso porque é algo que vemos a diario ou semanalmente. Respecto das decisións e desexos da persoa, non? Neste sentido, nós, se nos ven a falar alguén, pois temos que ter esa escoita activa, comprender a súa situación, que é o seguinte punto, e respetar as súas decisións e os seus desexos. Nós que podemos facer? Pois, se sabemos que a nivel laboral ten estos servicios, o sea, ten estos dereitos, perdón, pois podemos dicir, mira, isto é o que tes, non? Porque tamén é algo que temos que ter en conta, que incluso unha empresa aí atrás que tiña un protocolo para as vítimas de violencia de xénero, que era un protocolo moi interesante, pero logo te atopas con que a persoa non coñece os seus dereitos. Entón, claro, por medio claro, lendo o convenio, lendo o plan de igualdade, lendo o protocolo, ti ves que ten uns dereitos e que incluso nese caso non se estaban a respetar tales dereitos, non? Por eso é fundamental nós, vos, sobre todo vos, que estades na empresa, que estades no día a día, que sexades conscientes de cales son eses dereitos, que teñades esta escoita activa, que respeitedes esos desexos, e que ao final quen ten que actuar e quen tomar decisións non sodes vos, nen son eu, non? E logo, bueno, eso, claro, na medida no que escoitamos os desexos, pois podemos apoiar e acompañar na medida no que poida ser solicitado, ou ofrecer asesoramento de profesionais, que eso ao final é o elemento central tamén, tamén en función do momento xa terá ese asesoramento, non é o mesmo unha persona que xa denunciou que unha persoa que nun momento concreto di estou nesta situación, non tal, non? Ao final sempre temos que intentar derivar esa persoa aos profesionais, ao ámbito público, dentro dos cauces que están así, a xente que sabe que o que ten que facer, que pode protexela, que pode axudala, máis que nada, un pouco nese sentido, non? E que máis podemos facer na empresa? Que falaba antes, non? De mellora de dereitos, de negociar, de negociación colectiva. Ao final é un pouco o punto no que podemos mellorar, non? Tendo en conta unha cousa, non? Bueno, a violencia de xénero non se inclúe como nos plans de igualdade, non está recollida como contidos mínimos. Outra cosa é que sectorialmente se poden recoñecer outros contidos ou incluso nós na propia negociación podemos propoñerlle á empresa outros contidos, non? Entón, neste sentido, a política nosa normalmente é incluir cuestións relativas á violencia de xénero e a mellora de dereitos laborais para as vítimas de violencia de xénero, non? Entón, aí falamos de incluir políticas específicas para este colectivo cando negociamos plans de igualdade ou convenios colectivos incluso, non? Porque ao final é algo que non simplemente vai dentro do plan de igualdade, non? Dentro dun convenio podemos recoñecer dereitos, mellorar dereitos tamén.
Entón, bueno, dentro do plan de igualdade, sobre todo, intentar introducir esa dimensión, esa nova área de actuación e de análise, que é a violencia de xénero, non? E dentro de eso, pois falaremos de, pois, algúns casos de boas prácticas, non? O comentaba antes o tema dunha empresa que ten un protocolo de violencia de xénero para o tratamento das vítimas de violencia de xénero, que é un protocolo que melloraba dereitos, que establecía algunhas garantías tamén para asegurar a seguridade e intimidade da propia traballadora, que era un protocolo interesante, non? Podemos introducir dentro deses protocolos os dereitos que consideramos que se van a adquirir ou que se poden adquirir por negociación, non? Falamos de ampliación de períodos de excedencia, falamos de períodos retribuídos, é algo moi relevante porque cando falamos da normativa establecía esa consideración de xustificada das ausencias totais ou parciais ao posto de traballo, non? Pero esa xustificación non inclúe unha retribución, non? Entón, podemos falar dentro da nosa negociación colectiva de bolsas de horas para retribuir esas ausencias totais ou parciais cando están xustificadas pola condición de víctima de violencia de xénero, non? Tamén, adiantos de nóminas regulando a devolución tras unha vez reincorporado. Isto, bueno, tamén tendo en conta que hai axudas públicas tanto na normativa estatal como autonómica para as vítimas de violencia de xénero, que teñen, unha vez están en excedencia, pois teñen o dereito a prestación por desemprego, non? Pero, bueno, pode haber moitas casuísticas e moitas situacións concretas que se nos escapen e que poidan facer que isto sexa positivo ou favoreza o benestar económico nunha situación que ao final hai que pensar que cando se está indo de excedencia probablemente estamos nunha situación inicial de procedemento no que hai moitas cousas que facer un pouco para favorecer iso, non? E, bueno, logo pois podemos falar de outras políticas, falamos de posta en coñecemento de vacantes existentes noutros centros de traballo antes da apertura de procedementos internos ou externos, non? Entón, que falamos? Que se hai unha vacante, ten dereito a mobilidade xeográfica, non? Pois falamos de eso, aínda que este en excedencia, tamén, non? Pois un pouco garantir ese fluxo de información, tamén no relativo a garantir un fluxo de información sobre a propia formación, esa capacidade, no caso de que poida, que queira acceder a ela, non? E, bueno, estas son algunhas ideas, algunhas cuestións que teñen saído alguna vez na negociación colectiva, máis alá de outras miles de ideas que poidan xurdir en función da natureza da vosa empresa, da vosa actividade. Pois ao final sempre temos estas cuestións de disfrutes de vacacións preferentes, de elección de quendas de traballo preferentes, non? Sobre todo favorecendo a conciliación nun caso de que a vítima teña fillos ou fillas ou poida ter persoas dependentes ao seu cargo, non? Entón, as posibilidades ao final na negociación colectiva vos sabedes ben que son non infinitas, pero son variadas, o tema é negociar e ver que podemos obter, non? Entón, bueno, ata aquí chegamos con esta primeira parte que falaba un pouco da violencia de xénero en un termo amplo, non? Dos dereitos das vítimas de violencia de xénero. Agora facemos así unha pequena pausa e a volta falaremos como comentaba ao principio, da violencia de xénero xa máis centrada nun ámbito moi concreto de traballo, non? Falaremos dunha forma de xénero no ámbito empresarial e no ámbito laboral, que é o acoso sexual e por razón de sexo. Desenvolveremos un pouco a súa natureza, as nosas posibilidades para combatila, non? E sobre todo é unha cuestión, o elemento central desta formación, desta segunda parte, que serán os protocolos para o tratamento dos casos de acoso sexual e por razón de sexo. Entón, bueno, vémonos en 10 minutiños e seguimos. Falamos antes de violencia de xénero,
fomos achegándonos ata a empresa, e agora pois imos facer fincapé no acoso sexual e por razón de sexo na empresa, no ámbito laboral, que un tema que nos toca moi preto, que vos toca moi preto a todas todos vos, e que é moi relevante, temos é importante que sepamos algunhas cuestións, tamén comentaremos así por enriba algún datiño, tamén para ver o invisibilizado que está socialmente ou un pouco a tolerancia que hai, en certo sentido, a estas modalidades de acoso a esta forma de violencia de xénero tamén, ¿no? Porque, como di a lei, volvemos co Alompig, Alompig que inclúe o acoso sexual como unha forma de violencia de xénero, ¿no? A Lei Orgánica de Igualdade entre Homes e Mulleres fala do acoso sexual como calquera comportamento, xa comentamos antes, ¿no? Calquera comportamento verbal, físico, de natureza sexual que teña o propósito ou produza o efecto de atentar contra a dignidade dunha persoa en particular cando se crea un ambiente intimidatorio, degradante ou ofensivo, ¿no? Aquí é relevante o tema de teña o propósito ou produza o efecto. Como elemento importante desta definición, ¿no? Aínda que non teña ese desexo que na actúa o victimario, digamos, pode causalo. É un aspecto moi relevante, ¿no? E, bueno, falamos tamén conductas verbais, non verbais, conductas físicas, ¿no? Entón, por un lado, aquí adentramos por poñer un pouco as definicións na mesa, ¿no? Teríamos isto, a definición de acoso sexual e, por outro lado, teríamos acoso por razón de sexo. Que sería calquera comportamento, como tedes na pantalla, comportamento realizado en función do sexo dunha persoa co propósito ou efecto de atentar contra a súa dignidade e crear un ambiente intimidatorio, degradante ou ofensivo. E facemos tamén unha concreción tamén establecida na lei, se non me lembro mal, son os artigos de 7 a 9 da norma, o condicionamento dun dereito ou dunha expectativa de dereito á aceptación dunha situación constitutiva constitutiva de acoso sexual ou de acoso por razón de sexo, tamén se considerará un acto de discriminación por razón de sexo, ¿no? Aquí, bueno, concretaremos tema de chantaxes ou este tipo de cuestións, falaremos de casuísticas máis concretas máis adiante, ¿no? Entón, bueno, fundamental, diferenciamos algunhas tipoloxías, digamos, isto vou ler aquí en concreto, tema de chantaxe sexual, as definicións, que é interesante e importante visibilizar e que se entendan ben, ¿no? Entón, a chantaxe sexual sería cometida por un superior xerárquico ou persoas cuxas decisións poden ter efecto sobre o emprego ou as condicións de traballo da persoa. Utiliza na negativa ou o sometemento de unha persona a dita conducta como base de decisións que poidan repercutir sobre o mantemento do emprego, formación, promoción, salario, etc., ¿no? Entón, son suxeitos activos os que teñen poder de decidir. Entón, teríamos un superior xerárquico que sería o victimario, neste caso, ¿no? Que condiciona a víctima a exercicio dos seus dereitos en función de que ceda aos seus desexos ou as súas proposicións de carácter sexual, ¿no? E logo teríamos o acoso sexual ambiental, digamos, que unha conducta que crea un ambiente laboral intimidatorio, hostil ou humillante, ¿no? Se diferencia do outro, pois evidentemente hai unha perspectiva ou unha conexión directa entre un requerimento e a expectativa de dereitos ou de condicións laborais da propia víctima, ¿no? Neste sentido, non existe esa conexión directa entre o requerimento sexual e a condición, ¿no? Non hai unha consecuencia visible, evidente, identificable
que poida supoñer un despedimento ou un traslado, non? Pero sí que repercute no ambiente de traballo e nas condicións ambientais, digamos, nas que a persoa afectada desenvolve as súas tarefas, non? E que tamén ten riscos para a saúde, non? Porque falamos da violencia de xénero que ten evidentes riscos para a saúde, o acoso laboral, o acoso sexual, o acoso por razón de sexo, teñen tamén consecuencias non só no ámbito laboral, no ámbito do exercizo de dereitos, senón que tamén teñen consecuencias no ámbito da saúde da propia víctima, como veremos máis adiante, non? Entón, bueno, logo por outro lado temos o acoso por razón de sexo, que xa comentamos antes a definición, no? E aquí entraría isto de discriminación por embarazo ou maternidade, no? Que é un trato desfavorable ás mulleres relacionado con embarazo ou a maternidade, e que é unha discriminación directa por sexo. Antes falaba do 7 ou 9, ora nos artigos, pois o artigo 8 fala da discriminación por embarazo, relacionado con embarazo ou a maternidade, non? E ao final isto garda un pouco relación con a posibilidade de exercer dereitos relacionados con maternidade, como poida ser acudir a exames prenatais, o exercizo de licencias, permisos, ou un trato desfavorable no ámbito laboral para unha muller cando se queda embarazada. Bueno, exemplificaremos máis adiante, porque hai exemplos, temos un pouco máis adiante algúns exemplos de diferentes tipos, non? Entón, bueno, isto se relaciona un pouco co antes, non? Que debemos entender o acoso sexual e acoso por razón de sexo como unha manifestación da desigualdade das relacións de poder entre mulleres e homes no ámbito laboral, non? Isto tamén garda relación ao final porque falamos do patriarcado como sistema a nivel macro, pero, bueno, se coñecemos un pouco a distribución do mercado de traballo, pois sabemos que hai dous aspectos moi fundamentais, non? Que son a segregación horizontal e a segregación vertical, non? A segregación horizontal, que como xa explicamos en outros cursos, seguramente vos saibades, a segregación horizontal ten que ver coa distribución sectorial de homes e mulleres no mercado de traballo, non? Con postos de traballo masculinizados e postos de traballo feminizados, non? Teríamos exemplos moi claros, pois se falamos das conserveiras, 90 e pico % dos traballadores e traballadoras de conserveiras son mulleres, son traballadoras. Se falamos do ámbito sanitario, pois máis do 80% do persoal que traballa para os Sergas ou para os hospitais de calquera tipo van a ser mulleres, pero incluso aí vamos a ver distribucións diferentes, non? Veremos que o personal de enfermería está moito máis feminizado que o personal médico, que pois poderá haber máis ou menos equilibrio, non? Pero homes e mulleres están en unha proporción máis semellante, non? Que o personal de enfermería, que probablemente nos atoparíamos con cifras de 90 e pico % de mulleres con respecto a homes, con respecto ao total do personal, non? Isto, claro, garda relación porque, bueno, temos moitas veces nos atopamos con sectores feminizados, pero estamos, por outro lado, que actúa a segregación vertical, non? Entón, esas relacións de poder entran en xogo no momento a segregación vertical ten que ver ao poder xerárquico dentro das organizacións políticas, estatais, sindicais, de todo tipo, laborais nas propias empresas, non? Entón, nos atopamos con que as cabezas das empresas, as xefaturas, hai un maior peso de homes que de mulleres en casi todos os ámbitos de empresas, máis aló da composición xeral do sector ou da propia empresa. Entón, aquí temos esa relación xerárquica, esa de desigualdade de poder que moitas veces xera esas posibilidades de acoso que falábamos con ese agravante, no? de xerarquía, que falaremos máis adiante tamén desas cuestións de agravantes e tal. É unha forma de violencia moi común na nosa sociedade e moi invisibilizada. Falaremos tamén agora nas seguintes diapositivas da percepción que temos na sociedade sobre o acoso sexual, o acoso por razón de sexo,
unha macroenquisa que se fixo a nivel estatal no ano 19, se non me equivoco, algúns resultados interesantes que comentarei para que vexades. E bueno, ao final eso, falamos dos efectos que ten sobre a persoa que o padece, falamos de efectos a nivel laboral, psíquico, emocional, físico, social, e tamén efectos que ten sobre a propia empresa, a organización, o ambiente de traballo que se xenera cando estamos en un ambiente hostil, en un ambiente de acoso, as consecuencias que ten, ¿no? Que son evidentemente negativas para a propia empresa. Esta é a macroenquisa da que vos falaba de violencia contra a muller 2019, feita pola Delegación do Goberno contra a Violencia de Xénero, con mulleres de 16 anos ou máis residentes en España e que, bueno, é a nivel xeral, pero inclúe aspectos relacionados co nivel laboral que son moi interesantes. No, algúns datos sobre acoso sexual desta enquisa en que un 40% das mulleres teñen sufrido en algún momento da súa vida acoso sexual. O 18% nos últimos 4 anos, o 10% nos últimos 12 meses, e dentro dese total, ¿no?, de todas as víctimas, un 17,3% vedes aí que o acosador sería do ámbito laboral, do ámbito da empresa. Isto é un elemento central, ademais, porque temos que ter en conta que hai moi pouco, non hai estudos moito máis alá, é algo que socialmente non está nada visibilizado, ¿no?, pero que é algo que xa nos amosa unha tendencia. Por outro lado, teríamos o acoso por razón de sexo, ¿no?, que si tiñamos un 40% de mulleres que falaban de ser vítimas de acoso sexual, xa temos un 80% que falan de que teñen sido discriminadas no ámbito do traballo, ¿no? Falamos temos aquí ordenados por proporción, ¿no?, dirixirse a muller de forma ofensiva, asignar tareas ou competencias ou responsabilidades por debaixo da categoría profesional, que eso é minusvaloración, ¿no?, ser relegada na promoción profesional, problemas para acceso ou continuar no traballo, ser relegada na formación, ¿no? E, bueno, tamén hai incidencia de cuestións relacionadas coa maternidade, nos casos de acoso por razón de sexo, ¿no?, que é algo que falábamos antes, de discriminación da maternidade, que é unha discriminación directa evidente contra a muller, ¿no? E, bueno, tamén quería comentar, ¿no?, sí que, bueno, si vemos un pouco a tolerancia, pois temos que 89% das mulleres e 83% dos homes manifestan algún grado de desacordo coa afirmación de que se unha muller é acosada sexualmente no traballo, tivo que facer algo para provocalo. Entón, sí que a maioría da xente considera que está en desacordo con esta afirmación, pero ao final o que temos é que un 17% dos homes e un 10 e pico por cento das mulleres consideran que ese algo faría, ¿no? Claro, logo vamos outras afirmacións como casi todos os tipos de acoso sexual no traballo terminarían si simplemente a muller lle di ao home que pare. E aquí temos que un 41% casi dos homes e un 33% das mulleres mostran algún grado de acordo con esa afirmación, ¿no? Entón, isto nos mostra, ao final, por un lado, os niveis de tolerancia, porque tamén temos casi un 27% dos homes e un 25% das mulleres que consideran que se as mulleres teñen sido acusadas sexualmente no lugar de traballo, suelen exagerar. Entón, este tipo de cuestións nos valen para ver un pouco tamén o grado de tolerancia que pode haber ou como percibimos ou incluso esa doble victimización que ao final xenera invisibilidade, ¿no? Porque estas formas de pensar pois actúan na invisibilidade do acoso no ámbito laboral. Por eso tamén temos o 76%, o 76,6% non se dirixiu á representación legal para solicitar axuda. O 72,4% non denunciaron. O 61,9% non denunciaron
por temor a represalias. Entón, ademais de ser víctima, temes as consecuencias que pode ter sobre ti o feito de ser víctima, non? Falamos de medo a ser sinalada, de vergoña, de críticas, ser xulgada, sentimento de culpa. Estas son motivos, causas, que ao final teñen que ver coa sociedade e coa invisibilidade, non? Aquí temos algúns pequenos relatos extraídos dese estudo que falábamos, non? Fun víctima, denunciei e perdí no traballo. É moi difícil demostrar, en moitos casos son insinuacións, frases fora de contexto, situacións nas que te sintes incómoda, ou hai un interese sexual, aínda que non sexa unha proposta explícitamente directa. Ou que moitas veces non as creen porque, ao final, ese como te xulgan, que falábamos que o tiñamos no anterior, non te xulgan porque queres subir na empresa, porque queres liarte con... eso dificulta a denuncia e ao final temos esa invisibilidade de que non se percibe como un problema social, algo que o é, porque está invisibilizado, porque a propia sociedade xulga a quen o denuncia e a quen invisibiliza ese problema. Entonces, bueno, eso xera esas barreiras. Temor a ser victimizada, descoñecemento dos dereitos tamén, temor ás críticas, presións, sentimento de culpa. Tamén, eso a propia sociedade tenden a exagerar en certo grado, non? Ou eso de algo farían, non? Pois incluso eso entra dentro da propia persoa que é víctima e se cuestiona se non provocaría o acoso coa súa propia forma de ser ou relacionarse, non? Que é algo que moitas veces se cuestiona e moitas veces dende certos ámbitos se critica como va vestida, como tal, porque hablaba con los hombres, ou certas actitudes que ao final son actitudes de relacións que non dan dereito a unha actuación ou a propiciar unha situación de acoso, e non podemos facer esa relación causal entre unhas cousas e outras, non? E logo está o tema da confidencialidade, que é algo fundamental, a confidencialidade no tratamento destes casos, a confidencialidade e o dereito á intimidade das persoas, non? Por ao final, ser exposta no lugar de traballo como a persoa que denunciou unha situación de acoso e en que grado eso te pode perxudicar ou como van responder o resto de compañeiros no ámbito do traballo, como te van a tratar a partir desa situación, non? Entón, o acoso sexual forma parte e influe nas condicións de traballo. O maltrato sexual perxudica as condicións de traballo e é un factor de risco para a saúde das mulleres, que é algo que comentamos anteriormente. Bueno, producen, cando falamos de saúde, pois eso, producen malestar físico, psicolóxico, deteriora a súa situación, non? Temos algunhas consecuencias, sufrimento psicolóxico, afectación da saúde mental e física, estrés, ansiedade, baixa autoestima, desmotivación, inseguridade coas propias capacidades, non? Que te xenera ao final unha situación de acoso, unha situación complexa que tens que afrontar, unha situación de acoso sexual tamén te provoca inseguridade con respecto ás túas propias capacidades e a como desenvolves o propio traballo, non? E tamén ten influencia nas relacións sociais. Bueno, enfermidades físicas e mentais, trastornos psicosomáticos, fatigas, insomnios. E moitas veces que a causa xa definitiva que é o abandono do posto de traballo ante esa situación que estás vivindo e que realmente te fai insostible continuar nun ambiente dese nivel de hostilidade, dese nivel de acoso, xa sexa sexual ou por razón de sexo, e acabas renunciando ao teu traballo co perjudicial que é para ti, que é para a muller marchar para casa ou simplemente dificultade na formación e na... E bueno, obrigación normativa. Isto establece a Lei Orgánica de Igualdade que fala de que as empresas teñen a obrigatoriedade de promover condicións de traballo que eviten o acoso sexual e o acoso por razón de sexo. E fala de arbitrar procedementos para a súa prevención e dar canle as denuncias, non? E aquí, para nós, algo fundamental, comisións que reclamamos
que toda empresa debería ter un protocolo de acoso sexual para o tratamento dos casos de acoso sexual e por razón de sexo nas empresas, para dar canle as denuncias a ese tipo de situacións, non? Pero esa obriga é da empresa, por un lado, pero temos que nós, vos, representantes dos traballadores e as traballadoras, tedes que contribuir no voso ámbito, coas vosas compañeros, vosas compañeiras, na prevención desas situacións, non? E aí o que impón, aí que temos sensibilización, temos vixiancia nese sentido, non? Calquera de vos pode ver unha situación que se este dando de acoso sexual ou por razón de sexo, é un elemento fundamental ter a capacidade de identificar esas situacións. E por eso, cando falemos do protocolo, temos que entendelo como algo reactivo, no sentido de que é unha forma de reaccionar a nivel interno na empresa contra unha situación de acoso sexual ou acoso por razón de sexo, pero tamén como un elemento de concienciación e formación, non? De tratamento previo, de ser conscientes, porque aí vamos a meter algúns exemplos, vamos a meter as definicións, e esa axuda para identificarlo. Igual que temos que formarnos, incluindo nos plans de igualdade, pois formación en acoso sexual e por razón de sexo, especialmente moitas veces para mandos intermedios que teñen relación con persoas do ámbito inferior e que mandan sobre elas e que teñen que ter un tratamento, que teñen que evitar este tipo de situacións e que nós temos que identificar, vos tedes que identificar cando se dan este tipo de situacións nas empresas. Sí. Entón, bueno, que facemos nós, que facedes vos? Sempre sendo conscientes de que ao final temos que ter moito cuidado, como nas vítimas de violencia de xénero, temos que ter moito cuidado co tratamento que lle damos a este tipo de cuestións cando ti és delegado ou delegada ou perteneces á Comisión de Igualdade ou eres o asesora confidencial, que é algo que desenvolveremos máis adiante, non? Temos que ter claro que escoitar, non? Deixamos que a víctima narre os feitos sen cuestionamos en reducir a importancia, é dicir, non podemos decir, bueno, pero non sería para tanto, Pepito é así, ese tipo de cuestións que tenden a banalizar esas circunstancias e a como infravalorar a propia percepción que ten a persoa, que ten a víctima da situación que está vivindo e como lle afecta esa situación, non? Logo, pois falamos de animar un relato escrito, unha descripción das condutas con detalle, non? Eso axuda, no caso de que máis adiante decida impoñer unha denuncia interna ou externa, xa deso falaremos, de como é a situación que se deu, non? Pois que coñeza, que ter un relato feito cos feitos, non perder ninguna conducta, digamos, no sentido, non? E logo temos pois, acompañamento no caso de que queira, como RLT, como persoa representante, acompañar asesorías do sindicato ou asesoramento que a persoa se sinta cómoda, pero ao final trátase de que coñeza os seus dereitos, coñeza o que pode facer, non? E bueno, a posibilidade de acudir no caso de que haxa secuelas, posibles repercusións físicas ou psíquicas, incluso como método de xustificación de posibles ausencias no ámbito laboral, non? Entón, isto sería o que faríamos, ou o mínimo que temos que saber, non? Bueno, isto sempre, evidentemente, intimidade e privacidade da propia persoa, non? Isto sempre que se vos achegue alguén, non se lle di a ninguén, nin da sección sindical, nin da RLT, e toda actuación que se faga é con consentimento da persoa. E todo consello que se lle poida dar é un consello, non empuxar a facer nada que a persoa tampouco está segura de facer, non? Ese é un equilibrio que hai que ter a hora de tratar coa víctima na empresa. Non, e bueno, temos agora o convenio número 190 da OIT, que, bueno, ten algunhas cuestións interesantes que vou comentar relacionadas, bueno, o convenio, como vedes, trata de eliminar a violencia e o acoso no mundo do traballo.
do ámbito, un pouco, non? Fala de aplicación a todos os sectores, públicos e privados. Fala de que o convenio para aplicalo á violencia e ao acoso no mundo do traballo que ocorre durante o traballo en relación co traballo ou como resultado do mesmo, non? Entonces, fala do lugar dos espacios públicos e privados cando son lugar de traballo, fala dos lugares onde se paga ao traballador, onde toma o descanso, come, ou nos que utiliza as instalacións sanitarias, aseos, vestuarios. Fala dos desplazamentos cando a persoa ten que desplazarse a traballar, eventos, viajes, actividades de formación. As comunicacións, isto é moi importante porque hoxe en día te poden acosar mediante comunicacións tanto telemáticas, por correos, por teléfonos, non? Moitas veces existen esas posibilidades, non? Entón, fala dos marcos da comunicación relacionadas co traballo ou as realizadas por medio de tecnoloxías de información e comunicación, non? Que é o que comentábamos. Alojamiento, trayectos entre o domicilio e o lugar de traballo, non? Que isto é itínere, en itínere. E o que busca é un pouco a nivel de acción pública, non? Pois fala de prohibición legal da violencia ou acoso, fala de políticas pertinentes que aborden, fala dunha estrategia integral para prevenir e combatilo, mecanismos de control, recurso e reparación e medidas de apoio ás víctimas, que é outra cuestión que é moi importante. Fala das sancións, que é algo do que falaremos tamén, porque é algo que a nivel estatal e galego tamén é algo que se desenvolve, que se fala, que introduciremos nos protocolos, non? E fala de ferramentas, orientacións, sensibilización, formación. E por último, a inspección e a investigación, inspección de traballo, basicamente, non? E, bueno, por outro lado, temos a recomendación 206, que se relaciona con este convenio, ¿no? Que fala, bueno, de programas de prevención, de dereitos e obligacións dos traballadores e traballadoras e un empregador, de comunicacións internas ou externas, dos dereitos á privacidade e á confidencialidade, que é o que falamos antes, das medidas de protección, atención a peligros e riscos que deriven desas condiciones, que impliquen a terceiros. Isto vai un pouco relacionado co ámbito, ¿no? Hai sectores nos que non sei, axuda a domicilio, no sector sociosanitario, ¿no? Que tratas con terceiras persoas, quizás en contextos pouco públicos, nese sentido, ¿no? Ao final se trata de asegurar esa protección contra clientes, proveedores de servicios, usuarios, pacientes, ¿no? Que nunca sabes, nese sentido, no ámbito ou a persoa non ten por que ser directamente o teu xefe ou xefa ou o teu compañeiro de traballo. E, bueno, e logo fala das relacións de poder, que é algo que comentábamos, non? Tamén. E, bueno, cando fala de reparación e asistencia, pois dimitir e percepción de indemnización, readmisión de traballadores, indemnizacións, pago de honorarios. E, bueno, estas son algunhas cuestiones interesantes que incluídas dentro deste convenio da Organización Internacional do Traballo, non? E, bueno, para nós é importante ter esas referencias, non? Sabemos o que opina un pouco este convenio da Organización Internacional do Traballo, non? E un pouco temos esa referencia e temos aí a negociación no convenio colectivo, unha rata, pero bueno, e falamos da declaración de principios no convenio contra o acoso sexual e o acoso por razón de sexo, falamos de tipificación como falta moi grave, que é algo que comentamos antes, falamos da realización de campañas informativas e accións e de sensibilización, que é algo que tamén, como vedes, ten relación con este convenio, non? Ten relación con este convenio coas actuacións que temos que facer nosotros, bueno, tedes que facer vos nas empresas, non? E por outro lado temos os plans de igualdade, que é a nosa ferramenta da que falamos sempre que temos na formación,
que son os plans de igualdade, porque é unha ferramenta na que podemos actuar e que debemos actuar contra todo tipo de discriminación que se poidan dar no ámbito laboral, non? Entón, acordar a negociación e implantación de medidas preventivas, constitución da comisión responsable para o tratamento, a investigación e o seguimento das denuncias, e o acordamento dos protocolos de actuación, acordar os protocolos de actuación, non? Que ao final todo é un pouco para chegar ata aquí. O protocolo para o tratamento dos casos de acoso sexual e por razón de sexo, non? Este elemento fundamental, como xa dixemos, o negociamos no plan de igualdade, e hai uns contidos mínimos. Bueno, nós cando vamos a registrar o plan de igualdade, pois a administración ten unha checklist, basicamente, e nesa checklist ten establecidos uns contidos mínimos para registrar, o sea, para aceptar a inscripción e registrar o plan e darlle validez. E dentro desto, pois, fala, hai un ítem que ten relación co protocolo contra o acoso sexual e por razón de sexo, e que fala de 4 ou 5 cuestións concretas que son o ámbito, ten que definir o ámbito, ten que incluir definicións e exemplos das conductas, ten que incluir os procedementos formal e formal que desenvolveremos máis adiante, a comisión e a denuncia. Ui, perdón. No, vemos isto, as definicións de exemplos de acoso sexual e por razón de sexo, que xa comentamos ao comezo da exposición, no? É importante que sexan as definicións que están na normativa. O sea, isto é recoller o texto legal e incluir o texto legal. Non hai que darlle voltas, nin buscarnos dentro do proceso de negociación definir. Esa é a definición, a transcribimos e incluímos no noso protocolo. Ese procedimento, ese modelo de denuncia, esa tipificación e a sanción correspondente. Por outro lado, eso é un marco mínimo que temos aí e que o mínimo que ten que estar. Pero bueno, nós na negociación evidentemente nos gusta que temos que buscar protocolos completos, amplios e que den seguridade as persoas da propia empresa, non? Entón, bueno, temos aquí que nos fala ese ámbito de aplicación, que é algo que sempre vai estar, esa definición, esa falta grave, esas medidas de prevención, pero tamén incluiremos circunstancias agravantes, grupos de especial protección, o asesor ou asesora confidencial, que é unha figura moi importante que desenvolveremos, coas actuacións pertinentes, a súa capacidade de actuar, a comisión instructora, o procedimento abreviado, requisitos, de principios de actuación, medidas, ¿no? Bueno, vedes un pouco no PowerPoint todo o que buscamos incluir dentro dos protocolos para facelos amplios, para facelos seguros, e para facelos claros e concretos, no? Que non quede nada fora da capacidade de negociar o protocolo. O relevante, comenzamos por ámbito, definicións e sancións, no? En que circunstancias e sobre quen actúa? É relevante, e isto relaciono co que comentaba a OIT, no? Que falaba do itinere, o sea, do lugar de traballo a casa, falaba das comunicacións telemáticas, é dicir, o acoso sexual, o acoso por razón xa non necesariamente é no lugar de traballo, en persoa. Ten moitas formalidades, ten moitas formas, perdón. E nós temos que buscar definicións de ámbito que sexan claras e que sexan amplias para poder actuar contra todas esas formas, non? Porque se a mí me acosan sexualmente no traballo, pero fora do traballo teño unha continuación deses casos de acoso, por vía telemática, por o móvil da empresa, é unha continuación desa circunstancia. Incluso dende se é o propio empresario, fora do lugar de traballo é algo que temos que ter en conta tamén, non? Entón, bueno, temos eso, por un lado, isto, ámbito,
físico, persoal, ¿no? Non solamente pode ser alguén que tenga unha relación laboral directa coa empresa, pode ser un cliente ou clienta, pode ser un proveedor. Temos que protexer as persoas sendo conscientes de que tamén a actuación vai ser diferente contra un compañeiro que está sometido á disciplina ou ao regulamento propio da empresa que contra unha persoa que é cliente ou contra un proveedor, non? Definicións normativas, que xa o que falábamos, non? E a tipificación como falta grave e a sanción correspondente, non? Entón, neste sentido, é fundamental ter regulamentos claros para saber que facemos en caso de nos diferentes casos de acoso que se poidan dar no noso lugar de traballo e as consecuencias que vai ter. Exemplos, porque antes falábamos de exemplos, aquí teño algúns, vedes algúns como chanzas sexuais, eso evidentemente é unha conducta verbal, sexuais ofensivas é unha conducta constitutiva de acoso sexual verbal, ¿no? Comentarios sexuais obscenos tamén, poderíamos decir. Difusión de rumores sobre a vida sexual das persoas é outro é outra conducta constitutiva de acoso sexual que entraría dentro da tipoloxía de conductas verbais. Comunicacións de contido carácter sexual ofensivo, invitacións ou presións para concertar citas ou encontros sexuais, ¿no? Teríamos outras conductas non verbais como xestos obscenos, cartas, notas, mensaxes, imaxes, gráficos, viñetas, fotografías de contido sexual explícito, de carácter físico, contacto deliberado non solicitado, tocar intencionada ou accidentalmente, enténdase, órganos sexuais ou partes do corpo da persoa, ou buscar deliberadamente quedar a soas coa persoa de forma innecesaria, tamén sería unha conducta constitutiva de acoso sexual. E por outro lado teríamos acoso sexual, acoso por razón de sexo, que, bueno, serían conductas discriminaciones por o feito de ser home ou muller, bromas ou comentarios sobre as tarefas que asumen tradicionalmente un sexo ou outro, ¿no? Humor sexista, digamos que os ridiculizar as capacidades da persoa ou o trato desfavorable por razón de embarazo tamén, estaría aquí, denegar arbitrariamente permisos ou licencias, atribuir tarefas con plazos irracionais, impedir o acceso aos medios adecuados para facer o traballo, non? Todo isto son exemplos que temos que, algúns deles, non hai máis, que temos que buscar incluir dentro deste listado de exemplos claramente diferenciados, non? Acoso sexual, conducta física, conducta verbal, conducta non verbal, acoso por razón de sexo, ¿no? Todo tipo de conductas que buscaremos que queden claras e que queden incluídas dentro do protocolo, tamén como forma divulgativa ou formativa para que a xente tamén poda recoñecer ese tipo de accións ou ese tipo de conductas como un tipo de acoso dos que estamos a tratar ou dos que estamos falando aquí, ¿no? E, bueno, logo, pois, podemos falar, incluíamos dentro dos contidos, falamos de grupos de especial protección, non? Pois aquí podemos falar de mulleres que están soas con responsabilidades familiares, mulleres mozas que acaban de conseguir o seu primeiro emprego, con contratos eventais ou temporais ou en réxime de subcontratación, acceso por primeira vez a sectores moi masculinizados, non? Digamos que son todo circunstancias que xeneran unha maior desprotección contra a posibilidade de facer algo contra esa situación de acoso. Porque, joder, o contrato me remata en 2 meses, e se non denuncio, igual me renovan, pero se denuncio, cando acabe o contrato, marcho para casa. Ou, como estou soa, teño 2 criaturas, no, que en todo son cuestións que retroalimentan dificultan e son unha barreira ou colaboran coas barreiras da denuncia porque, bueno, son situacións laborais de especial febleza, un contrato eventual,
espacios moi masculinizados. En este sentido temos que ter en conta tamén moitas veces o que falábamos como exemplo de a chanzas sobre a atribución dos traballos que tradicionalmente fan mulleres e homes, non? Entón, unha muller que entra a un posto de traballo masculinizado que tradicionalmente veñen desenvolvendo homes, pois que chegue e que lle digan ti que vas facer, que vas saber se es muller, nós que levamos aquí 20 anos, non? Ese tipo de cuestións son que degradan a persoa e infravaloran a persoa e que hai que ter en conta, non? E bueno, temos as medidas preventivas, declaracións de criterios, principios, o procedimento de denuncia, as sancións disciplinarias e progresivas, non? E unha estrategia de formación e comunicación que isto é algo que temos que ter sempre no centro, non? A formación e a comunicación, a sensibilización e o coñecemento son quizá como política preventiva o elemento fundamental, non? Ser capaces de que a xente, que nós, vos os compañeros e vosas compañeras entendan que é o acoso sexual, que é o acoso por razón de sexo, a importancia que ten en diferentes ámbitos, na inserción laboral, na saúde, no benestar das persoas, e teñan esa sensibilidade, busquen comprender e busquen, ao final, ter o ollo, entrenar, ser consciente de saber percibir ese tipo de situacións para facer algo contra elas, non? Entón, por eso esa estrategia de formación e comunicación como medida preventiva é un elemento central, máis aló de evidentes medidas disciplinarias ou cauces formais. E bueno, logo teríamos medidas cautelares, non? Para aplicar medidas cautelares, pois ten que haber unos indicios suficientes. Alguna delas podría ser separar a víctima da persoa agresora, pero isto sempre temos que ter en conta non perxudicar laboralmente a víctima. Non podemos, por separala, degradar a clasificación profesional porque é algo ilegal, ademais, non existe esa posibilidade, non? E buscar que a víctima participe ou acepte ou este de acordo coa decisión que vamos tomar, non? Bueno, poñer atención médica estricta ao servicio de prevención de riscos que haxa na empresa, non? Porque sempre falamos, como falábamos antes, das consecuencias na saúde. E facer un control de que durante o procedimento, porque unha medida cautelar aplicaremos cando xa se iniciou o procedimento, cando xa hai unha denuncia, que durante ese procedimento esa situación cese. E bueno, logo teríamos circunstancias agravantes, abuso de superioridade xerárquica, reincidencia, alevosía, non? Premeditación e alevosía, non? Busco facelo, pero ademais que ninguén me poida pillar porque non hai testigos e a súa palabra contra a miña. Que sexa contra máis de unha víctima, coaccións para evitar o procedimento, ameazas á propia persoa ou a testemunhas, non? Ou acoso aos grupos que definimos como de especial protección, quizá. É unha figura de referencia que teremos dentro do tratamento dos nosos casos, que dentro do procedimento que temos que buscar incluir, é o do asesor ou asesora confidencial. No, esta figura é unha persoa de referencia no centro de traballo. A que hai que formar, evidentemente, porque ningún de nós ni de vos naceu aprendido e vai saber o que ten que facer o día que o nomeen asesor ou asesora confidencial. Entón, isto ten que ir acompañado dunha formación. Ten que ser coñecido por todo o personal. E temos que definir unhas funcións concretas que serían, bueno, información e asesoramento, apoio na redacción da denuncia ou do inicio dos cauces, no proceso, a proposición de medidas cautelares á comisión instructora ou á persoa instructora, ou, bueno, calquera outra que se poida acordar dentro do protocolo, non? Entón, isto é importante, que teña formación, que sexa unha referencia no seu centro de traballo e que teña a legitimidade e a capacidade para actuar, sobre todo, non? Porque de aquí
desta persoa pois poderá informar, será quen se achegue inicialmente esa víctima no caso de estar sufrindo algún tipo de acoso. E bueno, logo temos a propia comisión instructora que si tiñamos todos estos elementos que falábamos, medidas cautelares, agravantes, grupos de especial protección, sancións, definicións, ¿no? Pois será a comisión instructora a encargada de valorar os actos que tiveran lugar e definir as consecuencias, ¿no? Definir se hai acoso, non hai acoso. Entón, é importante para nós esa definición da comisión instructora que vamos a buscar, que lexiremos por acordo dentro, estableceremos no protocolo e no que buscaremos ter presencia da representación dos traballadores e traballadoras para poder facer un seguimento, para participar nos casos de forma conxunta coa empresa, que se entende que a empresa tamén buscará, ao final, que cesen ese tipo de situacións de acoso porque perxudican o ambiente, o ámbito laboral e a propia funcionalidade da organización. ¿No? Entón, establecemos esta comisión, poderá ser de 3, de 5, poderá incluso haber, no caso de unha persoa asesora externa contratada para participar en na comisión. No, hai moitas modalidades que podemos negociar e acordar, ¿no? Modelos, eso que falaba, interno, externo, mixto, garantía de formación e incompatibilidade. Incompatibilidade que aproveito para comentarlo tamén, evidentemente, para o asesor ou asesora. Unha incompatibilidade que é evidente, pero vou dicila igual, ¿no? Que calquera persoa que teña sido declarada culpable nun procedimento de acoso sexual ou por razón de sexo, ou que sexa denunciado ou denunciada nun procedimento, non poderá participar na instrucción, que é algo que cae de caixón, pero que hai que deixar por escrito. Evidentemente, o asesora confidencial será inmediatamente relegado do seu posto de forma cautelar, mentras dure o procedimento, de forma definitiva se é declarado culpable dunha situación de acoso sexual ou por razón de sexo. Isto é un pouco evidente, non? Logo, pois, outras incompatibilidades, pois non vas xulgar a un familiar na empresa, un superior xerárquico, as relacións xerárquicas dentro da propia organización tamén é algo que hai que ter en conta, non? Entón, este tipo de cuestións son relevantes a hora de definir as incompatibilidades que poidan ter lugar e que poidamos ter que afrontar na empresa. E, bueno, logo, no seo desa comisión instructora, cando haxe unha denuncia, pois se elixirá unha persoa que será encargada da instrucción inicial do caso, que falará coa víctima, o co agresor, fará un primeiro informe preliminar para que a comisión no seu conxunto pois comece a investigación. Tras esa investigación haberá un informe. Ese informe que establecerá as conclusións detalladas. Algo que é relevante, que non quero que se me olvide, este informe emitirá as conclusións. Todas as persoas que participen dentro do procedimento, é dicir, víctima, denunciante, se non é o mesmo que a víctima, victimario ou acosadora, ou testemunhas, non se incluirá os seus nomes no procedimento. Os procedimentos se lle asignarán códigos para manter a confidencialidade das persoas que participen. Isto é relevante porque tamén cada persoa que participe nos procedimentos ten que ter clara a obrigatoriedade de confidencialidade dos datos e da privacidade das persoas, non? Porque algo que falábamos antes, se unha barreira para a denuncia é que se denuncias os teus compañeiros de traballo, compañeiras de traballo, te van a tratar diferente ou peor, é unha barreira para que ti denuncies. Non, entón, audiencias partes, funcionar de acordo cos principios de actuación, a custodia da información, non? E logo temos un informe anual que ao final é de tratamento de casos, non? Houbo determinados casos, que procedimento se utilizou, cual foi a declaración final, o informe, non? Que se lle dá a empresa para que, bueno, no caso de que haxa culpabilidade, evidentemente, pois haberá que tomar as decisións relacionadas
coas sancións disciplinarias e a tipificación das faltas que houbera, non? Entón, eso. Outra cuestión relevante, o tratamento a nivel interno, no ámbito empresarial, non exclúe o tratamento a nivel judicial. Es decir, unha víctima de acoso sexual por razón de sexo pode iniciar os cauces a nivel interno, pode iniciar os cauces judiciais. Outro aspecto relevante son os plazos, ¿no? É un procedimento que non se pode dilatar no tempo, estableceremos plazos de 3 días para, unha semana para, ¿no? Pero o importante é que o máximo de 20 días hábiles, un mes natural, o sea, 30 naturais, ¿no? O procedimento este pechado cunha declaración e cun informe de conclusións, ¿no? No que se constate ou a existencia do acoso e a sanción ou a inexistencia. E dentro, bueno, aquí he falado do código alfanumérico e a posibilidade das medidas cautelares que mencionamos antes. E temos dous tipos de procedimento, ¿no? Correcto, aquí. Que a confrontación das partes ou mediante un intermediario sería o procedimento informal, ¿no? Isto é un pouco vamos a solucionar o tema sin chegar a unha investigación en absoluta profundidade para ver si podemos hacer que a conducta cese, ¿no? Falamos ao final de moitas veces se a persona, se a muller dixese que parase, pararía, bueno, ou non, ou quizá esta é a forma na que ela se sinte segura para que cese na súa actuación sin confrontar ela directamente, ¿no? Entón, a ti te reúnes co instructor ou instructora, a outra persoa se reúne, se lle transmiten un pouco, se valora a consistencia dos acontecementos, da narrativa, e se propone, pois, a proposta de acción, non? Primeiro, evidentemente, se intenta decir a persoa e dependerá da gravidade das accións, se intentará decir a persoa que cese no seu comportamento, non? Que pare o acoso ou que a víctima considerou acoso e que se entende que se lle está dicindo que pare porque a instrucción entende que tamén pode ser constitutivo de tal. No caso de que sexa grave, de que a situación sexa moi grave ou máis grave, ou de que a víctima non este de acordo coas conclusións, se iniciará outro procedimento, non? Ou incluso, no caso de que haxa uns indicios moi amplios e moi evidentes, non sexa de que xa a comisión ou instrucción considere que non vale, non sirve iniciar o procedimento informal, pasaríamos ao procedimento formal ou ordinario. Non é adecuado, a víctima o rexeita, denuncia estricta ou como continuación. E aquí xa hai unha investigación en maior profundidade, non falamos dunha instrucción máis clara, de probas, de testemunhas, e dun informe de conclusións moito máis conciso, no que se especifican actos, no que estableceremos digamos, os feitos ou probados ou narrados, pero nunca se asociarán as persoas que foron testemunhas para protexer a súa intimidade, a súa seguridade, non? E, evidentemente, o que falábamos antes, se durante un procedimento hai algún tipo de coacción por parte do acusado cara ás testemunhas ou a persoa que acosa, pois é un agravante moi importante que temos que será valorado, que debe valorarse durante o propio procedimento, non? Principios de actuación, non? Falamos un pouco, isto máis ou menos o fomos nombrando, pero, bueno, celeridade, non se poden dilatar os plazos, confidencialidade, protección da intimidade, protección da dignidade das persoas, seguridade xurídica, imparcialidade, non? E a inversión da carga da proba no caso de indicios moi serios de que a situación se está dando, non? E, bueno, todo este procedimento que se inicia cunha denuncia. Unha denuncia que ten que ter uns requisitos, que ten que ter uns contidos mínimos, non? Entón, denuncia por escrito, a pode facer a víctima, a pode facer outra persoa, a pode facer o asesor ou a asesora confidencial, incluso, na que identificamos a persoa acosadora, a persoa acosada ou a denunciante de non ser a mesma, o posto e o contacto.
claro, no caso de ser a denunciante identificamos a acosada, a denunciante, identificamos a persoa acosadora, o contacto, refírome á forma de contactar coa denunciante, no punto anterior, ¿no? Identificación da persoa acosadora e do posto, descripción cronolóxica detallada, e por eso é importante o que falábamos antes de que si unha persona acude a nós, somos representantes de traballadores e traballadoras, e nos din que están sufrindo ese tipo de acoso, por eso é importante que vos desanimedes a facer un relato dos feitos conciso, ¿no? Porque quizá entre ese primeiro contacto con vos e o momento no que se decide hacer a denuncia pasa X tiempo, 2 días, 7, 12, é importante ter os feitos claros e cronolóxicamente detallados, ¿no? Logo, probas físicas, no caso de que as haxa, identificación de testemunhas, no caso tamén de habelas, e asinatura da persoa denunciante. Bueno, non sei se falo desto máis adiante ou non, perdón. O protocolo temos que incluir un modelo de denuncia anexo a él. Con todos estes contidos mínimos, estes requisitos, negociaremos o protocolo e incluiremos ese modelo de denuncia para que sexa enchelo e poder presentar a denuncia tendo en conta, tendo seguridade de que estamos cumplindo cos requisitos. Logo, pois, bueno, a elaboración do informe que o fará a comisión instructora, ¿no? Que identificará as persoas, probas, resumo dos feitos, actuacións, circunstancias agravantes, conclusións e medidas correctoras, ¿no? Isto ten en conta que isto é a nivel interno, pero que non pode sair e que a nivel de arquivo para un posible seguimento do protocolo, a asignación será algo non nominal, ¿no? O que falábamos antes, códigos alfanuméricos. Conclusións, medidas correctoras, ¿no? Accións a adoptar tras o procedimento, pues trasladamos o informe, medidas disciplinarias. No caso de culpabilidade, pois evitaremos a convivencia no espacio de traballo e faremos un seguimento dos casos para supervisar o cese da situación de acoso tamén, ¿no? Básicamente estos puntos un pouco resumidos sería o que habría que facer neste sentido, ¿no? Logo, pois, bueno, temos un seguimento, igual que no punto, nesta anterior diapositiva falamos dun seguimento dos casos, pois aquí falamos do seguimento do propio protocolo, ¿no? Que o fará a Comisión de Igualdade, a Comisión de Seguimento do Plan de Igualdade, en calquera caso, no regulamento especificaremos que estará capacitada para esto. Bueno, no regulamento temos que especificar que está capacitada para esto. E ao final a Comisión de Igualdade o que vai recibir son datos sobre se abreron X número de procedimentos, se solucionaron por procedimento informal, procedimento formal, declaración de se houbo acoso, non houbo acoso, ¿no? Datos sobre os procedimentos, estadísticas sobre como foron as resolucións, ¿no? Evidentemente, o informe con respecto á intimidade e á confidencialidade, logo, pois, a capacidade de seguir e avaliar o protocolo, pois, de eso xenerará a posibilidade de adaptalo pola propia comisión de seguimento, ¿no? Ao final temos que entender que é algo que é vivo, como o plan de igualdade no seu conxunto, e poderemos analizar e avaliar que tal está funcionando para posibles melloras. Nada, basicamente isto é o último. Entón, bueno, agradecervos a todos e a todas a presencia e paciencia. Bueno, con esto terminamos a formación relacionada con acoso sexual por razón de sexo, relacionada coa violencia de xénero tamén. Calqueira cuestión que teñades ou precisedes,
tedes o contacto do gabinete para consultarnos, estamos aí para apoyar e asesorarvos a todos e a todas. Así que nada, moitas gracias.